Bo día dende Bruxelas. Acabamos de entregar hoxe unha denuncia na Comisión de Peticións do Parlamento Europeo sobre a liña de alta tensión de Arbo e norte de Portugal. Barcela é ese lado, que son os meus veciños, e a miña é aquela que está ali, que se mira ali. Hai outra casa aquí entre os castiñeiros, que está arriba hai, bueno, 4, 5, arriba hai tres viviendas arriba. E entonces, como mirades aquí, estamos debaixo disso. E se lle pide ao comisario da Enerxía do Parlamento Europeo, da Comisión Europea, que tome cartas no asunto. Unha denuncia que ten o apoio de case 8.000 persoas, tanto galegas como portuguesas, porque é un proxecto que non ten a ver coa cidadanía, é un proxecto innecesario, é un proxecto mercantilista, é un proxecto que é simplemente por cubrir uns obxectivos da rede de transporte da rede enerxética europea, que non ten en conta que hai moitas casas afectadas, que non ten en conta os intereses das vilas afectadas e que non ten en conta tamén a situación da agricultura e de todo o tecido económico destas zonas. Este proxecto non é a primeira vez que recibe o noso apoio, xa estuvemos tanto Marisa Matías como Alda Sousa, as eurodeputadas do Bloco de Esquerda, xa estuvemos apoiando na pasada legislatura, e hoxe con Marisa Matías, que é a actual eurodeputada, fixemos entrega tamén co apoio do Bloque Nacionalista Galego.